Ola, boas tardes. Bueno, co voso permiso voume presentar. Eu son Benita Silva, a presidenta da Asociación de Antigos Alumnos e Alumnas, amigos e amigos da Universidade de Santiago de Compostela, é dicir, de Alumni USC. Moitísimas grazas por estar aí, conectados, dispostos a atender esta actividade da nosa asociación, a conferencia do doutor Jorge Mira. En Alumni non queremos pararnos, non podemos pararnos, así que á espera de poder retomar as actividades presenciais habituais, visitas culturais, visitas a empresas, camiñadas do grupo de sendeirismo, etc., etc., estamos a facer o que se pode. Vos invito a todas e a todos a que entredes na nosa páxina en liña, a páxina en liña alumniust.gal, e ali veredes, primeiro, os obxectivos da nosa asociación, as actividades que estamos a realizar e tamén as ventaxas e beneficios de pertencer á nosa asociación. Bueno, os que sodes socios e socias xa o sabedes, pero isto vai dirixido máis ben ás persoas que aínda non o sodes. Bueno, temos que adaptarnos ás circunstancias, non queda outra, e por iso decidimos celebrar esta charla coloquio telemáticamente, mediante Teams. Confío en que todo sala ben. Pero antes de nada, vos quero dar 2 recadiños. Por favor, todos os que estades conectados, apagade a vosa cámara e o voso micrófono. Hai moitas persoas conectadas e deste xeito podemos evitar algún posible problema. As preguntas ou comentarios que querades facer, por favor, mediante o chat. E tamén dicirvos que esta sesión vai ser gravada. Temos a intención de poñela en YouTube, pero, bueno, posiblemente dentro de uns días, a ver se é posible. Ben, vamos ao de hoxe. Na nosa asociación temos a fortuna de contar con socios como Jorge Mira, a quen agradezo moitísimo a súa colaboración. Vou tratar de facer un breve resumo do seu currículum, o cal non é nada fácil. Jorge Mira Pérez é catedrático de electromagnetismo no Departamento de Física Aplicada da Universidade de Santiago. A súa actividade investigadora é moi intensa e destaca un feito que abrangue as 5 grandes áreas nas que se divide a actividade universitaria. Así, desenvolveu investigación sobre propiedades magnéticas e eléctricas dos materiales e nanotecnoloxía, un eido no que ten publicado máis de 100 artículos, 3 deles en colaboración co Premio Nobel John Goodenough. Pero tamén desenvolveu investigacións en enxeñería química, sobre o tratamento de augas, en ciencias da saúde, na mellora das técnicas de imaxe para o diagnóstico médico, en ciencias sociais, traballando na modelización matemática de dinámicas lingüísticas e outros temas. E nos últimos meses, como non pode ser de outra maneira, está a traballar en temas relacionados ca pandemia. Dirixe un proxecto para o cálculo da expansión do coronavirus en Galicia, dirixiu a creación do sistema informático usado pola Consellería de Educación para calcular o tempo mínimo de ventilación nas aulas, isto en colaboración con Meteo Galicia, creo. En fin, ten unha actividade do máis diverso. Pero hai unha faceta de Jorge Mira que eu quero destacar, que a mí me parece especialmente destacable, é o seu labor de divulgador científico, un tema que moi frecuentemente se descoida. A divulgación científica, por poñer 2 exemplos, é creador e director do programa Conciencia, ben coñecido, unha acción de divulgación científica artellada en torno ás visitas de premios Nobel á Universidade de Santiago, viñeron varios. Tamén é creador e responsable do primeiro nodo español da rede internacional NERNIGHT, como sabedes, charlas científicas en locais de ocio nocturno. Este labor de divulgador foi recoñecido recentemente co Premio de Divulgación da Real Academia Galega de Ciencias na súa primeira edición. E conta con moitos premios máis, pero xa non vou enumerar. Tamén outra faceta, relacionada co anterior, é que Jorge, ademais, é un bo comunicador. Colabora na prensa, participou en programas de radio, en programas de televisión,
aquí eu penso que se fixo moi popular. Moitos destes foron concursos, programas de entretenimento, pero sempre, sempre, por suposto, con ese fondo co obxectivo da divulgación científica. Bueno, é académico correspondente da Real Academia Galega da Lingua, membro do Consello da Cultura Galega, director da colección de divulgación científica da editorial da USC, por certo, encargouse de traducir ao galego obras de Einstein e de Hawking. Foi asesor do Ministerio de Educación e Ciencia para a creación do Laboratorio Internacional de Nanotecnoloxía en Braga e en 2018 foi nomeado membro da Comisión de Expertos do Goberno de España para a reforma da hora oficial, tema polo que hoxe está aquí. Eu diría un último mérito moi importante, que é socio de Alumni USC. Moitas grazas, Jorge. Adiante. Moitas grazas, presidenta. Boa tarde a toda a xente que está conectada, que somos pois como casi 60 e pico, casi por aí. Bueno, para min é unha oportunidade magnífica, non, para estar contando algo que creo que é de bastante importancia, máis da que parece, porque o tema da regulación horaria dun país é algo que afecta a totalidade da xente, queira ou non, a diferenza de outros problemas que poden ser máis ou menos importantes, que poden ser máis ou menos sectoriais, este problema da hora é algo que afecta a todo o mundo. Entón, para non diletarme moito, porque na web a xente vendo pola pantalla cansase antes, vou compartir a pantalla, e vou compartir aquí unha presentación de PowerPoint, que, por favor, que me diga Inés ou Benita se se ve. Vese esta presentación? Perfectamente. Perfecto. Bueno, pois vou apagar a miña luz aquí para que non se me vexa tanto. Ben, bueno, pois aquí tituleina a cuestión horaria española e europea, porque é un problema no que España está unida á Unión Europea. Todo isto, do que estamos falando, do que imos falar, estriba na definición que facemos as persoas para medir as cousas. Para podermos medir calquera fenómeno, temperatura, distancia, tempo, necesitamos unha escala de referencia. E unha escala de referencia necesita un punto de referencia desa escala e despois, bueno, os graos nos que se divide esa escala. Iso non é algo que nos importa neste momento. O que si nos importa é que a escala é algo arbitrario. Aí teñen unha ola fervendo, vale? E esa ola, se queremos caracterizar a súa temperatura, usamos un termómetro. E usamos, como poden ver aquí, o mesmo termómetro, supoñemos que temos o mesmo termómetro, pero hai países que lles poñen unha raya, donde aquí o punto de congelación é o cero, e o punto de ebulición a unha presión dunha atmósfera é de 100 graus, pero podemos ter unha escala distinta, que en vez de empezar en cero, empeza en 273 Kelvin, para ter en conta a escala absoluta, co cal fervería a 373 graus, ou mesmo, cunha pequena variación do que é aquí a división das barriñas de graus, a escala Fahrenheit. E na escala Fahrenheit, o punto de fervedura da auga está a 212 Kelvin. Entón, algo importante dende un punto de vista pedagóxico é que calquera sociedade pode usar a escala que queira para medir a mesma cousa. Se poñemos estes tres termómetros nesta pota, os tres termómetros van marcar exactamente a mesma temperatura. O que pasa que lle chamamos dunha maneira ou de outra, poñémoslle un número a esa circunstancia do noso aparello de medida. Pero non hai ningunha modificación, non hai ningún cambio, máis que este cambio estético do número. Que ocorre? Que unha vez que unha sociedade pacta, é un convenio tácito da sociedade, unha vez que unha sociedade pacta esa escala non se pode mover. É un perigo andar xogando con esa escala. Porque se eu, que vivo na Península Ibérica, teño a escala Celsius, e cando teño febre teño 38 graus, vale? Non me podo poñer agora a cambiar de marco de referencia termométrico e dicir que vou adaptar a escala Fahrenheit. Porque en escala Fahrenheit a febre son 100 graus Fahrenheit. Entón, se facemos ese cambio de escala, a xente vai estar liadísima, porque leva toda a súa vida insertando na súa cabeza un referente que a febre son 38 graus, vale?
E isto non quere dicir que nós usemos a escala Celsius que estamos desfasados termométricamente cos que usan a escala Fahrenheit nos Estados Unidos. Non estamos máis fríos que os yanquis. Non estamos máis fríos que os científicos que usamos a escala Kelvin. Non estamos máis fríos. O que pasa é que temos un número, bautizamos un número diferente para cada feito. E, sobre todo, se alguén cae na tentación de comparar, porque cando falamos de graos non decimos que temos 100 graus na escala Celsius, sino que decimos 100 graus, sin máis, e un señor de Chicago di que a temperatura ferve a 212 graus, porque non di Fahrenheit, porque para qué? Porque está nun contorno no cal 212 graus xa é Fahrenheit. Entón, se alguén cae no erro de poñerse a comparar un co outro e di, o meu número non coincide. Pois chico, tes ti un problema, porque ti estás máis frío que a min, ou ti estás máis quente que a min. Pois o problema non existe. Ese mismo problema, o que pasa é que é máis difícil de percibir, porque a medida do tempo é máis complicada de ter na cabeza, ocorre coa regulación da hora. A hora é un consenso social que teñen as persoas, vale, para pactar unhas pautas de funcionamento de maneira sincronizada. Isto non era un problema no século XIX. No século XIX, que cada un tiña a súa hora. De feito, aínda que sabía reloxo dende había moito tempo, o 90% da sociedade que había en Europa ou en América, que era agraria, pasaba do reloxo e mirábase directamente polo sol. E o sol que había na Costa da Morte era totalmente distinto, ou a maneira que tiña a xente de regularse na Costa da Morte era distinto da que tiñan en Girona, ou en Torino, ou en Atenas. Pa que? Si solamente necesitaban coordinarse coa súa veciñanza. Pero no momento no cal a sociedade empeza a estender a súa rede de interaccións, xa empezamos a ter necesidade de ter un convenio máis xeral. E, sobre todo, coa chegada do ferrocarril, sobre todo en Estados Unidos, que atravesaba todo o país, xa tivo que haber unha referencia xeral para que unha persoa puidera estar nunha marca de reloxo nunha estación esperando polo tren. E así, en 1884, establecese unha especie como de orientación para que os países pacten unha hora de referencia para cada zona. O señor que inventou iso chamábase Sandford Fleming e él mismo xa dicía isto que lles acabo de dicir. Da igual que poñamos que lle chamemos ese número 6, como na época babilonia, que lle chamemos 12, él xa dixo que tranquilos, que lle podemos poñer o nome que queramos o número. Podemos lle poñer o nome, decía él, pero evidentemente a xente xa parece que se esqueceu eso. Por qué? Porque a xente hoxe en día vive co reloxo e xa perdeu a base de que implica esa hora, que non é máis que un convenio que lle poñemos as cousas para facelas. Cando unha sociedade establece un fuso, España estableceu no seu momento, por avatares que non vou entrar agora, na Guerra Civil houve como 12 cambios de fuso horario entre o bando republicano e o bando español. Cando acabou a Guerra Mundial, Francia quedou co UTC máis 1 e España, seguindo simplemente unha dinámica dos vencedores, pois tamén se mantivo no UTC máis 1. E España leva 80 anos con esa marca de referencia. É como se me digo que aquí, pois España leva 80 anos con esta referencia. E unha vez que a ten, e unha vez que aprendeu a asociar a cada momento do seu día un número do reloxo, xa está o problema resolto. Que ocorre? Que, pois, dende hai un tempo, pois hai xente que se empeña en cuestionar consensos e temos problema. Hai xente que di que temos un problema con o noso fuso. Hai xente, de feito, que che di que hai un fuso correcto. Enséñache mapa como este, e diche, mira, a zona de referencia xeográfica esta é o 0, porque é a de Greenwich, este é o 1. Por exemplo, os de Galicia, a maior parte de Galicia, pois estaría na zona -1. Co cal hai xente que me di a min en comisións que eu son da Costa da Morte, que chico, tú estás desfasadísimo, porque tú tendrías que tener UTC -1. E eu digo, como? Non, é que eu sei perfectamente cando teño que comer. E sei perfectamente cando teño que facer as cousas. E, sobre todo, se eu miro en que posición teño o sol cando eu fago as cousas, non teño ningún tipo de problema, como enseñarei a continuación. Nin teño un problema eu, que son galego, nin ten un problema unha persona que está en Portugal e que está na mesma vertical que a min, e nin ten un problema un italiano que está un fuso xeográfico máis pro oeste. E vou expoñer un exemplo. Eu colaboro con portugueses dende hai tempo, e os portugueses falan moitas veces con eles por teléfono, e cando, por exemplo, eu poño o telediario de Televisión Española que empeza ás 21:00, se eu chamo a un portugués,
nese momento, que para min son as 21 horas UTC máis 1, chamo, en Portugal son as 20 horas UTC máis 0. E cando a mí me está empezando o telediario da Televisión Española, a él está empezando o telexornal da RTP. É dicir, temos número distinto, eles teñen o número 20 asignado a ese suceso, e eu teño o número 21, esa marca. Pero é a mesma marca. Non hai ningún problema en que eles digan 20 UTC máis 0 que 21 UTC máis 1, porque isto é o mismo momento que este. É como se eu digo que teño 100 grados Celsius e este di que ten 212 grados Fahrenheit. Estalle chamando de maneira distinta a unha cousa distinta. E non hai ningún problema, porque para min, na miña cabeza, as 21 horas é o momento do telediario 2. Son o mesmo momento, as 20 horas de Portugal non son antes que as 21:00 de España. E vou abundar un pouco máis en isto. Vou a rizar o rizo. Ahora xa non vou a dous países que estén no mesmo fuso xeográfico. Vou a países que están en fuso xeográfico distinto. De Roma a Madrid hai prácticamente 15 graus de diferenza de longitude xeográfica. Iso é un fuso horario tal cual. É dicir, o sol promedio pasa unha hora antes por riba de Roma que por riba de Madrid. E vamos a ver que pasa. Vou chamar a un amigo italiano, vale? Cando a mí me empeza o telediario, o italiano xa lle pasou o telediario hai unha hora. Por qué? Porque o telexornal a él empezou as 20 horas. Por qué? Porque o sol, cando él o tiña as 20 horas, supoñamos que se está poñendo sol as 20 horas nese momento, a él púsose as 20 horas e unha hora máis tarde púsose o sol ao madrileño as 21 horas. A posición solar na que o italiano ve o telexornal é a mesma na que lo ve o telediario español. E eles teñen as 20 e nós temos as 21. Eles van unha hora antes. Unha hora real. Teñen as 20 e nós temos as 21. E non hai ningún problema porque os italianos teñan as 20 horas como marca para isto e nós as 21. Non hai ningún problema. Empezan no mesmo punto solar. Un reloxo de sol posto en Roma e posto en Madrid marcaría a mesma sombra. O que demostra que os italianos, os madrileños e os romanos están facendo as cousas no mesmo momento solar. Hai xente que cando eu teño debates me di que es que os españoles hacemos todo moi tarde, non? Claro, porque ven o número, como digo, miran o número e non miran a realidade do que describe ese número. Entón, para eles, 21 é máis tarde que 20, bueno, é máis tarde que 20, en realidad é máis tarde, pero é un punto solar máis tardío que este. Están confundindo as cousas. Por exemplo, para esa xente, o programa, por exemplo, Masterchef, que empeza ás 22:05, vale? Que é o momento de inicio do prime time, pois é un programa que está sendo moi tarde comparado co que debía ser, porque os italianos teñeno moito máis cedo que a nós. Pero que ximos a ver o Masterchef italiano e miramos a que hora empeza o Masterchef italiano, empeza ás 21:15, que é a posición do sol que ten en Madrid ás 22:15. É dicir, o Masterchef italiano está empezando na posición solar que ten o madrileño ás 22:15. Por lo tanto, novamente, non hai ningún problema. De feito, postos en fino, estarían empezando como 10 minutos solares un pouco máis tarde os romanos que os madrileños. Isto, os científicos que nos dedicamos a isto, poñémolo dunha maneira moito máis fácil, non? A Unión Europea, a través de Eurostat, fixo fai tempo unha macroenquista moi potente, feita a través dos organismos estatísticos dos diferentes países. A enquisa española foi levada a cabo polo INE, unha enquisa de máis de 30.000 persoas, é dicir, que é unha enquisa boa, con boa significación estatística, e fixo o seguinte estudo. Aquí temos no eixo horizontal, vale, as horas de reloxo. Vale? E aquí temos, neste eixo vertical, a porcentaxe de xente que fai unha cousa. E aquí estamos representando, nesta cor, que porcentaxe da xente en España fai, por exemplo, o ritmo diario de comillas, desayuno, xantar e cea. E fixeron o análisis de en que momento do día fai a xente unha cousa, tanto en España como en Italia. E aquí corriximos para que a posición solar sexa a mesma, é dicir, comparamos, poñémoslle un pauiño diante da casa do italiano ou un pauiño diante da casa do madrileño e vemos a sombra que fai para ver como está colocado o sol na casa do italiano cando come, cando desayuna, cando come e cando cea. E cando se fai a conta, cando se fai a estatística, vemos que
asombrosamente parecido o ritmo de comidas de España e de Italia. É dicir, comemos na mesma zona, desayunamos na mesma zona do día, xantamos na mesma zona do día, ceamos na mesma zona do día. Este horario solar, a nosa relación co sol. Isto indica que, aínda que teñamos unha referencia de reloxo, acordádevos da escala de temperaturas, pois temos unha escala que pode ser unha escala que nos pode parecer que está mal, ou que a vos lle parece que está mal. As persoas en España, por proba e erro, como os italianos por proba e erro, foron aprendendo a ubicar a súa vida nunhas marcas de reloxo que son, pois, comer, por exemplo, ás 14:30. Entón, para nós, ás 14:30 é a hora de xantar, porque temos iso herdado de 80 anos de historia. E temos xa marcado a fogo na nosa dinámica social que ás 14:30 é hora de comer, por exemplo, en Galicia. E aprendémolo a base de proba e erro. E os italianos, un italiano, pois posiblemente estará xantando ás 13 horas, porque aprendeu que ese é o momento de facelo. E está o facendo no mesmo momento que está facendo unha persoa de Santiago. Moito se discurse, por exemplo, tamén no tema da televisión, que se di que España ten uns horarios televisivos distintos. Neste caso, a televisión, e aquí falo con un bo coñecemento de causa, pódese medir moi ben. Hai empresas que che miden directamente o ritmo televisivo, co cal esta gráfica está máis que cotexada. E aquí temos o ritmo diario de consumo televisivo, aquí temos a porcentaxe de xente que ve a televisión con respecto á posición de hora solar na que facemos as cousas. E vemos que o ritmo de consumo televisivo de españois e italianos que estamos na mesma latitude, portamos temos a mesma amplitude de día, a mesma amplitude de noite, entón é moi ben comparable, é asombrosamente calcado. Eu acórdome perfectamente que a primeira vez que vin esta curva, quedei maravillado de como as sociedades non son en absoluto estúpidas e como as sociedades de decenas de millóns de persoas acaban encontrando prácticamente o mesmo punto de equilibrio. É dicir, ningunha sociedade é estúpida, todas as sociedades saben cando teñen que facer as cousas. Iso tamén se pode facer co ritmo de sono. O ritmo de sono, aquí está o español e italiano, vemos que é tamén calcadísimo. Aquí, por certo, vemos que en España o número de enquistados foi 37.000, en Italia foi 38.000. E isto, por certo, rompe un dos bulos máis famosos que circularon por aí sempre, que é que en España se duerme unha hora menos que el resto de Europa. Mentira. As persoas que sacan iso, cando eu teño debates con eles, digo que me sacan os datos, e non hai datos. Non hai unha fonte fiable. Esta fonte de Eurostat, e hai outro tipo de fontes tamén fiables que demostran, obviamente, que nin os españois somos gilipollas, nin os italianos son gilipollas, e ningún dos dous países ten ningún problema coa súa relación co reloxo. España dorme o mesmo, matiz arriba, matiz abaixo, con respecto aos demais países. Certamente, a medida que imos cara ao norte, a amplitude do sol cambia. Un país en Escandinavia, cando está no solsticio de inverno, ten 0 horas de día e ten 24 horas de noite. Cando un vai trazando unha liña desde Escandinavia hasta España, ve que esa duración mínima do día que se produce no inverno vai cambiando, e iso ten certos efectos. Pero cando un homologa, ve que non hai exactamente ningún problema. Insisto, ningunha sociedade é estúpida. Claro, isto, como hai xente que aparentemente non o ten claro, sigo confundindo, pensando que a mellor a temperatura en Fahrenheit é máis correcta que a temperatura en Celsius, ou que a temperatura en Kelvin, como está anclada e non sabe ver o que hai detrás dun número, pois sigue dicindo que España debería tener el mismo uso horario que el Reino Unido e que Portugal. E que pasa se alguén ten a tentación de dicir que cambiamos o fuso horario ou que lle dá por decir que temos que cambiar a nosa escala de termómetros porque a nosa está mal e a de Fahrenheit está ben? Bueno, pois se cambiamos e nos poñemos o fuso horario portugués, por exemplo, o que ocorrería sería o seguinte. Supoñamos que hai unha persoa ficticia nun lugar de España que sae ás 19 horas do traballo e poñámonos nun punto do ano no que, por efectos do exemplo, cadre que cando el sae do traballo que se poña o sol, vale? Entón este é a nosa persona neutra que está nun lugar de España, sea o que sea, nun día tal que ás 19 horas UTC máis 1 ou UTC máis 2, depende do horario que estemos de verán ou de inverno, pois que no momento no que sale ás 19 horas se lle pon o sol, vale? Entón dinlle que España tiene un problema con su uso
España está adelantada, España hace las cosas tarde, todas estas cosas que acabamos de ver son rotundamente falsas, e convénceno de que hai que cambiar o fuso horario. Entón, que pasa? Se lle cambiamos o fuso horario británico, que iso faise por decreto do Boletín Oficial do Estado, o punto que era antes de solpor ás 19 horas, ese cambio de variable fai que este número que antes era un 19, ahora sexa automáticamente ás 18. Cambio de reloxo ás 18. Vale? Isto, comparamos o mesmo día do ano co outro día do ano. Non estou falando do cambio estacional de hora. Falo de que o 25 de xaneiro de 2020 pois teña a mesma hora que o 25 de xaneiro de 2027. Vale? Comparamos o 25 de xaneiro de 2027 co 25 de xaneiro de 2021. Estamos comparando o mismo momento. Entonces, cambiar de golpe o fuso horario para todo o país implicaría que este punto, que antes era as 19, ahora vai a ser as 18. Que pasa? Como ese cambio se decretou dun día para outro, esta persona que temos aquí, segue co seu horario de sempre. E esa persoa saía do seu horario de traballo ás 19 horas. Pero cando sai, di, ostra, pero estou salindo e hora de noite. Cambiaron o fuso, e o que antes saí xusto cando se poñía o sol, agora, cando saía de noite. Que pasou? Foi moi fácil. Cambiaches o marco de referencia. Entón, nese marco de referencia, correches unha hora para atrás. Entonces, todos os eventos que ocorrían teñen un número distinto, cambiaches un número. Pero ese número regula a túa vida. E a túa vida está regulada co horario que che manda o jefe, que che di que ás 19 horas sales de traballar. Entón, que vai ocurrir? Esta persona que temos aquí, por arte do Boletín Oficial do Estado, ao día seguinte xa ten un desfase solar real na súa vida. Xa se desfasou realmente, neste caso, unha hora. A súa vida e a vida de todo o país pasou automáticamente unha hora cara a noite. Esta medida, hai alguén que ten o micro aberto, por favor, que o peche. Alguén que estou oindo ruidos de fondo, por favor, que peche o micro. Vale, gracias. Estou vendo que sigo o micro aberto, me parece, por favor, que cerren o micro todo o mundo. Entón, cando este cambio se produce, este cambio que fai é que automáticamente toda a vida española se corre unha hora para a noite. Entón, que pasa? Claro, esta persona di, pois isto non o quero. Eu quero salir de día. Que pasa? Que me decían que me iban a millón. Jorge, perdona, creo que muteaste el... Ahora mismo tienes muteado tu audio, ¿eh? Alguén me muteou, supoño. Hola, ahora oídesme. Hola? Sí, ahora Hola. sí, perfecto. É que alguén debí mutearme cando dicen que había que mutear os micrófonos, alguén me muteou a min tamén, entonces eso é o que non podo facer, ten que mutear o seu propio micrófono, vale? Gracias. Ya está, gracias. Veña, pois vou a seguir entonces. Decía, quedárame aquí, que cando temos este cambio estacional, cando temos este cambio de fuso horario por decreto, toda a vida española se vai unha hora cara a noite. Entonces, esta xente que propón este cambio di que os españoles somos locos e que vivimos de noite. Pois, curiosamente, con esa medida estarían empeorando e desta maneira, de modo real, esa circunstancia. Entonces, esas personas, ao paso dos anos, protestarían e conseguirían que o seu jefe lle diga, pois mira, en vez de traballar de 10 a 19 horas, vas a traballar de 9 a 18 horas. Ollo, non está salindo unha hora antes do traballo. Non. Porque tamén vai entrar unha hora antes. Que aquí que ninguén nos engañen, vale? Porque se nos retrasan o horario se nos adiantan o horario de salida, tamén nos adiantarán o horario de entrada. Por lo tanto, esta persona ahora dirá, que bien, ahora a las 18 horas, vai a salir ese día do traballo e vai a ver que se pon o sol como se poñía antes. E di, que guai, ganei unha hora. Non. Estás no mesmo punto solar no que estabas antes. É exactamente o mesmo punto. E a túa vida non cambiou nada. Isto é un xogo de suma cero.
retrasar o fuso unha hora e adiantar o horario unha hora é un xogo de suma cero. É un engañabobos, é darche un peso por 5 pesetas. Entonces, isto digo, porque aínda que pareza unha estupidez visto así, hai xente que o cree. E, de feito, chegouse a decir nunha campaña electoral que vamos a poner uso de Portugal con horario de Portugal. E digo, vamos a ver, que é o mismo que estamos facendo aquí. Que máis me dá a min ter 19 horas UTC máis 1 e salir 19 horas que ter UTC máis 0 e salir 18 horas, que é exactamente o mesmo. E ois, se solamente fora isto, pois mira, a min daríame igual, porque se que tengo un capricho do número, pois se fose isto solamente, perfecto. Pero que pasa? Que isto non é automático. Porque claro, imaginemos que temos o amanecer invernal que temos aquí en Galicia as 18 horas, co noso horario actual, co noso fuso actual, comemos máis ou menos as 14 horas. É dicir, en España, en a maioría dos países que analizamos, as persoas empezan a comer unhas 4 horas antes do atardecer invernal. Pero se de repente a alguén iluminado se lle dá por cambiarnos o fuso luso ou británico, as persoas van seguir xantando as 14 horas. Por qué? Porque as persoas levan marcado toda a súa vida que as 14 horas é hora de comer. Entón, cambiar ese chip na cabeza das persoas e dicirles que ahora tens que comer as 13 horas é moi complicado. Entonces, a sociedade española padecería durante anos unha dura travesía polo deserto, aprendendo que, vendo que se lle fai de noite moi de golpe, e pouco a pouco iría conversendo socialmente ata comer as 13 horas. E encontraríamos que despois de todo este proceso tan penoso, acabaríamos exactamente igual que estábamos antes, xantando 4 horas antes do amanecer invernal. As UTC en UTC máis 1 ás 18 horas é o mesmo que as UTC ás 17 horas no UTC máis 0. Do mesmo modo que os 100 grados Celsius son o mesmo que os 212 grados Fahrenheit. Isto sería o mesmo que os funcionarios. Os funcionarios de 8 a 3 da Xunta, co UTC máis 1, se lle cambian o UTC máis 0, esa xente pasaría, de facto, a estar nun equivalente de 9 a 4. Se aos funcionarios da Xunta lle cambian o horario a UTC máis 0, esa xente automáticamente estaría tendo un horario na práctica con respecto ao sol de 9 a 4. Eu aposto vos o que queirades a que se facedes unha enquisa na Xunta e lle propoñedes aos funcionariado, mira, que tal se che cambiamos o horario de 9 a 4? A maioría da xente vai dicir que non, vale? E ao mellor hai que contarlle así a película, porque senón vais engañar. Claro, isto foi o que se dixo un día en campaña electoral, non? Horarios hasta as 18 e uso de Portugal. Pero vamos a ver. Pois horarios hasta as 19 con nuestro uso horario actual. É que é exactamente o mesmo, unha cousa que outra. E isto é un engañabobos co que temos que ter moito cuidado, porque é un auténtico xogo de trileiros. Isto con respecto ao fuso. Vou cambiar ahora o que nos máis cerca temos, que é o cambio estacional de hora. Hai xente que di que para que cambiamos a hora? Por que non ter un piñón fixo? Por que non temos a mesma hora todo o ano? Pois moi fácil, non temos a mesma hora todo o ano porque a nosa Terra non está todo o ano igual con respecto ao Sol. E é que a Terra non é que só se mova, sino que tamén se reorienta con respecto ao Sol. E reoriéntase, ademais, bastante. Vou poñer aquí un vídeo de YouTube que teño. Aquí temos un vídeo que vou a maximizar, vale? Donde vemos como a orientación da Terra con respecto ao Sol ao longo do ano cambia un montón. Cambia 23 graus e medio caído ao Sol a 23 graus e medio caído contra o Sol. É dicir, cambiamos 47 graus de ángulo cada 6 meses. Cada 6 meses a orientación do planeta Terra cambia con respecto ao Sol. E isto, que quere dicir? Pois quere dicir que se miramos a posición que ten o Sol en calquera punto de Galicia, pois nos meses centrais do Obrán, falo de xuño, xullo, pois o Sol cainos máis a pelo en Galicia que no centro de Kenia. E polo centro de Kenia pasa o Ecuador. E isto durante 2 meses ao ano. Pero que se nos imos os meses que rodean o solsticio de inverno, é dicir, falamos de novembro, decembro, xaneiro, febreiro, o Sol cainos menos que no borde da Antártida. E isto durante 4 meses ao ano. Fixadevos, pasamos de ter máis sol que en Kenia a ter menos sol que na Antártida. De ter máis sol que en Kenia, máis que en Kenia,
a ter menos que a Antártida. E cambiamos dunha situación a outra cada 6 meses. É unha animalada o que nos cambia a exposición solar. E por iso temos que cambiar ahora. Por qué? Porque se un mira como é o punto de saída do Sol e o punto de posta do Sol, este é un gráfico que representa aquí abaixo no eixe horizontal os meses do ano, vale? E aquí no eixe vertical as horas, vale? Vemos, aquí representamos a hora na que sae o Sol, pois a hora no inverno saenos máis ou menos ás 9, aquí en Galicia, pónsenos máis ou menos ás 18 horas, pero esta hora do Sol vai cambiando pouco a pouco ao longo do ano. E cambia máis de 3 horas en 6 meses. Agora mesmo estános cambiando o punto de amencer 1 minuto e medio cada día. E o punto de atardecer tamén nos cambia 1 minuto e medio cada día. O Sol, o día, está nos aumentando 3 minutos ao día ao redor do equinoccio. Estamos cambiando 20 minutos de luz solar cada semana. Vale? Entón, que ocorre? Os animais deste planeta, as miñas galiñas, levántanse e déitanse con esta curva. E isto é normal, isto é o sano. Por iso os circadianos, os cronobiólogos, deberían ter isto claro, pero non o teñen, que os seres humanos, para ir como temos que ir, terían que ir desta maneira. Pero claro, isto está posto con respecto ao reloxo. Pero o ser humano non tivo reloxo casi nunca na nosa historia, tuvémolo agora. Os homo sapiens de hai 100.000 anos que vivían no trópico tiñan esta situación, tiñan unha hora de saída do Sol máis ou menos igual e unha hora de posta do Sol máis ou menos igual e facían a súa vida aquí no intervalo de luz. Aquí amencíalles pois, no momento que salía o Sol sae e ponse a súa bola, non lle pregunta o Boletín Oficial do Estado, as persoas poñémoslle números a eses sucesos, pero o Sol sae e ponse como se ten que poñer. Entón a xente do Ecuador pois ve que o Sol cambia pouco na hora de salida e na hora de posta. Que pasa? Os homo sapiens que vivían en Galicia pois fai, non sei, 20.000 anos, no Dolmen de Dombate, ou fai 6.000 anos no Dolmen de Dombate, erguíanse coa saída do Sol, que para eles era o momento de activación, e vían que o día, no momento no que iban para a cama, ou para o que tuveran de cama, vían que ese momento cada vez era máis ancho, e vían que o día no verán lles medraba moito, e no inverno era máis pequeno, e facían máis vida durante o verán que no inverno. E adaptábanse así a isto. Que ocorre? O ser humano xa non vive como os antigos que tiñan como punto de referencia a saída do Sol. Para eles isto era piñón fixo. Desperta o Sol, eu desperto. Morre o Sol, eu durmo. Vale? Tiñan isto fixo, pero os humanos non. Os humanos entramos ás 8. O funcionario da Xunta entra ás 8. Esa é unha raya. Esta raya marca unha fronteira para nós que é a de levantarnos. Pero que ocorre? Cando un marca unha raya fixa do reloxo mecánico, o Sol non vai co reloxo mecánico. Entón, que pasa? Se temos sempre a mesma marca de reloxo mecánico, vemos que o Sol vai se nos separando cada vez máis. Entón, pois, ao mellor, no inverno estábamos ben, pero claro, chega un momento en que o Sol empeza a adiantar, e cando nos damos conta, temos un desfase solar brutal co noso reloxo. Estamos circadianamente desfasados. Por qué? Porque marcamos unha hora mecánica, que é un aparato que non entende nada de Sol, é un aparato que leva o patrón sempre marcado, pero o Sol non leva ese patrón fixo, leva un patrón variable. E, polo tanto, necesitamos corrixir isto, porque se non corriximos isto, temos un desfase solar con respecto ao que sería saudable, que era o que facían os nosos antigos. Cal é a solución? Pois a solución ideal sería o que fan as miñas galiñas. Levantarse 1 minuto e medio máis cedo mañán que hoxe. E así, seguindo, a velocidade vai cambiando, e ir adaptándonos. Pero como non podemos facer isto, porque a vida humana está estruturada en horas, temos que cambiar dunha maneira realista. Poderíamos cambiar 20 minutos cada semana, durante estas 3 semanas, poderíamos cambiar 10 minutos durante 6 meses, pero eso non é práctico, e isto non é operativo. Entón, operativo que é? Pois aquí, de repente, dar un golpe dunha hora. Para que? Para intentar rellenar este bache que temos aquí, este é o noso reloxo, este bache, que creamos que é unha distorsión do noso ritmo idóneamente natural, correxímolo rellenando este burato dunha maneira máis ou menos razoable, que é subirlle unha hora, para que entón o desfase entre o noso reloxo mecánico e o noso reloxo solar se aproxime. Esta é a razón do cambio estacional de hora. Que problema ten? Pois que claro, aquí neste pico hai un pico,
E aquí hai un pico, claro que sí. Pois é a molestia que temos que facer. Tamén, posiblemente, nos vamos vacinar moitos dos que estamos aquí pronto, se non nos vacinamos métenos unha agulla, e doinos a agulla, é un problema, pero por que facemos iso? Para que despois estemos vacinados e teñamos unha seguridade. Pois por iso tamén facemos o cambio estacional de hora. Facémolo para despois estarmos ben colocados durante os meses. Aquí ninguén despois en xuño se acorda do cambio estacional de hora, porque en xuño adaptou perfectamente, coas súas matices, pero é, digamos, unha corrección razoable para este suceso que ocorre cando un marca un reloxo mecánico. Un matiz a isto que dicen na comisión é que, claro, España tiña o cambio estacional de hora establecido no equinoccio de primavera e outro no equinoccio de outono. Isto que estou mostrando aquí. Que pasa? Por cuestións da política europea, nas que non vamos a entrar, por culpa de Reino Unido e de Irlanda, pois Europa protestaron e pasouse toda Europa ao formato británico, que era este, facer o cambio, como estamos facendo agora de inverno, en outubro. E isto foi unha cousa que se fixo, pois, como deferencia aos británicos. Agora que temos o Brexit, pois xa non hai por que facerlle caso. E agora sería o momento, como dixen eu na comisión, de volvermos ao que sería a posición simétrica e facer o cambio estacional de hora de outono en setembro. Porque facelo en outubro xa nos metemos demasiado en día. Esta curva xa non sería tan natural como antes, vale? En outubro, nos últimos días de outubro, xa estamos entrando demasiado de noite. E teríamos que entrar nunha situación máis simétrica, que sería esta. Esta sería a única variación que habría que facer. O meu homólogo que dicta a hora portuguesa, que é unha única persoa, o director do Observatorio Astronómico de Lisboa, Rui Xorxe Agostinho, o que eu invitei a Galicia fai 2 anos, está totalmente de acordo comigo, por suposto. El defendeu ante o seu primeiro ministro que temos que seguir facendo o cambio estacional de hora e que a única matización que habería que facer sería esta que vos acabo de mostrar, ¿no? A simetría. Cuestións que ocorren se non facemos o cambio estacional de hora. Pois se non facemos o cambio estacional de hora, no verán, por exemplo, a principios de verán, ás 8:30 da mañá, o sol estaría máis alto sobre o horizonte, é dicir, xa teríamos o día tan adiantado, máis que en calquera momento do día de calquera día de decembro a xaneiro en calquera parte da Península Ibérica. É dicir, se non facemos este cambio, cando unha persoa se levante ou empece a activarse ás 8:30, pois encontraría de golpe un sol pleno anormal para o momento de activarse. Xa tería o día moi empezado. Recordemos, teríamos o sol máis alto no horizonte do que o temos en calquera momento do día, en calquera día de decembro e de xaneiro. Cando hai esta pregunta de que eliminamos o cambio estacional de hora, a pregunta é con que nos quedamos, co de verán ou co de inverno? Bueno, pois se nos quedamos co horario de verán todo o ano, en Galicia, que é o que preferen, por certo, a gran maioría dos españois, cando facen unha enquisa, o CIS fai unha enquisa e o 70% da poboación española prefere horario de verano. Pois se quedamos co horario de verán todo o ano, en Galicia estaría amencendo entre as 9 e as 10 da mañá 4 meses ao ano. É dicir, teríamos noite cando toda a vida casi do país está activa. Pero que se poñemos o horario de inverno todo o ano, en Cataluña estaría amencendo entre as 5 e as 6 da mañán todo o ano. Un momento aberrante para ter o sol prendido, cando a taxa de población activa, e isto temos gráficas como que vos amosei antes, é moi pequena. Por lo tanto, non podemos facer ese tipo de chistes. E, de feito, o despiste tan brutal que, aquí amos un exemplo. Había xente, partidos políticos, que estaban pedindo poñernos no fuso horario portugués, é dicir, UTC máis 0, e, ao mesmo tempo, os seus compañeros de partido, por unanimidade, ademais, das Cortes Valencianas e Baleares, pedían UTC máis 2 todo o ano. É dicir, o mesmo partido pedía nun sitio UTC máis 2 e no outro lado pedía UTC máis 0. Demostración de que aquí hai moito descontrol e un ten que pensar moi ben o que fai e mirar nun papeliño que quere dicir isto que o fuso sea tanto, que non me coman a cabeza, que non estou facendo nada mal. Acabamos de ver nas gráficas que facemos as cosas cando as temos que facer e acabades de ver que o cambio estacional de hora é moi necesario porque o planeta noso cambia. Eu non podo ir sempre de bermudas todo o ano. Teño que poñer bermudas no verán e abrigo no inverno. Pero non podo pretender ir de bermudas todo o ano, nin ir de abrigo todo o ano. UTC é a nova denominación que sustituye a GMT. GMT era a antigua denominación en desuso desde fai xa moitas décadas, que era a de Greenwich Meridian Time.
E UTC é tempo universal coordinado. O acrónimo non coincide, por se alguén o está pensando, nin en inglés nin en francés. É un híbrido entre francés e inglés. UTC, tempo universal coordinado, que sustituye ao antigo GMT, que era Greenwich Meridian Time. Xeográficamente, pregunta Lucía Luís López, xeográficamente falando, o cambio horario afecta de forma diferente comparando Galicia con Cataluña? No. Por qué? Porque, bueno, isto é unha cosa ademais de matiz. Cando fixen un foro fai tempo con diferentes expertos no Consello da Cultura Galega, un investigador do CSIC comentou algo moi interesante, que é que, claro, España é un país relativamente ancho, ten como 12 graus de anchuda de longitude xeográfica. Entón, claro, o Sol pasa pois alrededor dunha hora antes por Menorca que por Fisterra. Entón, ele comentaba que hai o que ele chamaba un gradiente de horario. Se miramos e facemos unha media das horas de apertura que teñen os comercios e a vida dun menorquín en Mahón, por exemplo, e a comparamos coa hora media de actividade que teñen os de Fisterra, vemos que hai un desfase, unha pequena corrección que a xente, novamente, como non é estúpida, foi facendo. E se imos mirando polo medio das comunidades autónomas españolas, veremos que hai unha especie como de transición, unha especie de gradiente, coa cal a xente se foi adaptando. E as horas dos restaurantes de Menorca seguramente son antes que as horas dos restaurantes de Fisterra. Lóxicamente, como a xente non é parva, a base de moitas décadas de aprender, aprendeu cando ten que facer as cousas. Vale? Alberto González Fernández, un par de primeiras observacións. Que sobreestimo moi amplamente o potencial incapacidade de adaptarse a un posible cambio horario permanente, UTC máis cero, tendo en conta que, como vostede perfectamente digo, é un cambio dunha magnitude que facemos de xeito bianual. Non é o mesmo, non, aquí estamos entrando nun perigo. Unha cousa é o cambio inducido por esa variación do Sol que nos cambia máis de 3 horas ao amencer e máis de 3 horas ao atardecer, co cal o cambio estacional que facemos é en resposta ao feito de que o 23 de xuño a situación é moi distinta do 23 de decembro, vale? Pero outra cousa é que no mesmo 23 de decembro lle demos ese machetazo a nosa referencia horaria. Non confundamos isto, por favor, é moi peligroso. Isto entendo que é unha pregunta porque me sale sempre. Non confundamos o cambio que facemos estacional para transitar do 23 de decembro, o escalón que baixamos, ao 23 de xuño, con facer ese machetazo do 23 de decembro ao próximo 23 de decembro. Vale? Non vexo ningún problema en que a unidade española sexa afectada, vamos a ver, non vexo ningún problema, nin penso que a unidade española sexa de xeito afectada ou adaptada no caso de que existisen, como se indica, 2 ou mesmo 3 fusos horarios. Bueno, pois unha pregunta tamén que sale sempre. Por que España non ten 2 fusos horarios? Pero por que non ten 20? Ou 30? Pero España xa tiña infinitos fusos horarios no século XIX. No século XIX, a xente de Ballo iba a súa bola para medir o seu día con respecto a un tipo de Girona. E non había ningún problema. Cada un o seu horario. En León tiñan distinto de Galicia, en Burgos tiñan o distinto de León, en Girona tiñan o distinto de Burgos, e non pasaba nada. Cada un tiña a súa independencia horaria. Pero que pasa? A sociedade agora colectivízase. E ten que haber un enganche, ten que haber unha sincronía de actividade, porque senón sería o caos. E por iso as zonas establecen homoxeneidades. E por iso incluso outra das bondades que temos é a homoxeneidade con Europa. Por lo tanto, se poñemos N fronteiras, o que imos facer vai ser escarañar a sincronía das persoas que se moven neste país e que fan vida neste país. España non é tan ancha como para ter 2 fusos horarios. Estados Unidos ten 4 fusos horarios e hai un exercicio que eu teño feito dende fai tempo, que puse, un compañero meu puso España á escala de Estados Unidos, e veredes que cativiña queda España, que queda perfectamente encaixadiña en cada un dos fusos de Norteamérica. Por lo tanto, non hai ningún problema. España ten que ter un fuso horario, e Francia ten un fuso horario,
e Estados Unidos ten 4, é que cada fuso horario dos Estados Unidos é máis ancho do que mide España. Vale? Bueno, eso do cambio de fuso, eu sempre o vin moi claro cando viaxábamos a Portugal, que me dicían, no, en Portugal é máis cedo. Non é máis cedo. En Porque Portugal en mesmo, Portugal hai todas as variacións. cousas Pois, claro, antes. se entramos a peitear o fino, o feito fino, claro, o que vos decía antes o do gradiente, non? Como somos un colectivo homoxéneo, que as persoas de Menorca, as persoas de Valencia, fan unha vida que, en certo modo, está entretecida coa vida que fan os da Coruña, vale? Ese gradiente acaba establecendo un promedio que é, digamos, no caso de Galicia, corrido cara ao centro, e os de Menorca tamén corrido cara ao centro. Portugal é un país lonxilíneo, Portugal é unha tiriña, vale? Entón Portugal non ten ese efecto gradiente. Portugal é unha banda, e, por tanto, Portugal non ten unha Menorca que tira das súas marcas de referencia cara á dereita. Non o ten. Entón, iso crea que a propia dinámica de Portugal, tamén pasa a Chile, por exemplo, o caso de Chile é tremendo, non? Pois ten unha dinámica pois moi meridiana, nunca mellor dito, porque, claro, non ten ese ancho. España, que é máis ancha, ten un efecto dese tirón, dese gradiente que falaba antes, de Menorca, e Menorca ten efecto de gradiente de Galicia. Isto fai que teñamos un promedio que ao facer a marca estadística sale un pouco distinta, pero iso vai a ser co fuso de España, teñamos o fuso de Portugal ou teñamos o fuso de Filipinas. Eso vai ocorrer se sacas o fuso que poñamos. Entón, teñamos tamén cuidado con isto. Rogelio Conde Pompido, que tal, Rogelio? Cal é a situación actual do debate en Europa? Moi boa pregunta. Isto empezou a enlear, sobre todo, cando Finlandia pediu en 2018 o cambio estacional, a supresión do cambio estacional. Por que o pide en finlandés? Pois moi fácil. En Finlandia, unha das cidades máis coñecidas é Rovaniemi, que está no medio, como se fora Benidorm para España, non? Ali é onde está a casa de Papá Noel. Vale, ali teñen un centro turístico moi importante en Finlandia, e ali tamén teñen o chiste de que por ali pasa o Círculo Polar Ártico. Que ocorre? No Círculo Polar Ártico pasan de ter 24 horas de día a 24 horas de sol cada 6 meses. E eles, pois, dalles igual xa o reloj. Nestes días nos que estamos no ano, a eles cámbialles o punto de solar unha hora cada semana. Cada 3 días, cada 4 días, cámbialles unha hora ao día. De feito, non sei se vos acordades que fai un tempo houve unha especie como de noticia que saliu que unha illa norueguesa iba borrar as horas, iba prohibir os reloxos. Bueno, despois iso demostrouse que fora un bulo, que crearon a agencia de publicidade para fomentar o turismo ali, bueno, dimitiu xente, tuveron que pedir perdón, pero a min gustoume moito ese detalle, porque demostrou realmente o enfoque que ten un escandinavo sobre este tema. Porque nesa illa de Noruega tiñan pois como 70 días ao ano nos cales sempre era de día, tiñan sol de medianoite, e tiñan 70 días ao ano nos cales era sempre de noite. Entón, para un tipo desa illa, pois dalle igual xogar ao fútbol ás 9 da mañá, ás 15 horas, ás 17 horas, ás 4 da mañá, dalle igual porque sempre de día. E cando está no inverno, dalle igual pensar na cama ás 17 horas, ás 21 horas, ás 3, ás 7, porque sempre é de noite. Entón eu entendo que un noruegués ou que un finlandés non queira facer o cambio estacional de hora. Eu entendo, porque para que? Se teñen eses cambios tan brutais, se o día lles está medrando unha hora cada 4 días. Eu entendo. Pero o problema é que estaba na Comisión Europea o señor Jean-Claude Juncker, un auténtico delincuente, un auténtico inconsciente, que creou unha especie como de enquisa na que votou menos do 1% da poboación europea, menos do 1%, pero o tipo colleu esa enquisa, ademais posta así como na cultura do like, do me gusta que está ahora imperando, e o tipo xa en plan kamikaze quería cambiar, xa a abolir o cambio estacional de hora, pero xa en 3 meses. Menos mal que lle tiraron das orellas dicindo que iso iba a ser un caos absoluto en toda a Unión Europea. Pero o tipo seguiu dándolle para diante e chegou ao Parlamento Europeo, donde o último día antes de disolverse, nas anteriores eleccións europeas, colaron isto. Eu falei con Pepe Blanco, o anterior ministro de Fomento, eu comentei esta historia, ele intentou trasladar este sentido común ali, pero claro, estaba a cousa tan enfebrecida que a votación quedou como 400, 200, unha cousa así, e o Parlamento aí o deixou. Agora falta o último paso,
que, como sabedes, hai tres piares, non está por un lado a Comisión Europea, por outro lado está o Parlamento Europeo, e despois queda o máis importante que é o conxunto de xefes e xefas de Estado de Goberno. E aí, afortunadamente, a presidencia de turno actualmente está en mans de Antonio Costa, o primeiro ministro de Portugal. E está asesorado por este que vos dixen antes, Rui Xorxe Agostinho, que xa lle dixo que nin de coña se lle ocurra quitar o cambio estacional de hora, porque vai facer unha desfeita. E Antonio Costa xa dixo que el non vai a entrar por aí. Menos mal que temos esa persoa aí, porque os portugueses son un laboratorio social de primeira magnitude. Son 10 millóns de persoas que levan facendo cambio estacional de hora máis dun século. E probaron de todo. Probaron poñer horario de verán, horario de inverno, poñer nos noso horario, quitalo. E sempre que viron que era unha auténtica desfeita. E teñen clarísimo que unha vez que unha sociedade asumiu unha escala de referencia, unha vez que asumiches a escala Celsius, non a toques. E se asumiches a escala Fahrenheit, non a toques, aínda que o teu veciño teña Celsius. Non a toques, porque é a escala na que as persoas do teu país se acostumaron. E se a cambias, faslle unha faena. Entón, teñen moi claro iso, e xa dixeron que por eles non vai a ser. Entón, eu espero, polos que me chegan a min, rumores que me chegan a min, ademais en situación pandémica, este ano, en teoría, era un ano no que iban a facer calquera falcauturada, pero, afortunadamente, pues creo que de momento van parar o tema. O sea, ya. Moi ben. Non sei se queda algunha pregunta pendente de contestar. Si non, vamos acabando. Jorge, pola miña parte, felicidades, de verdade, e moitas grazas, porque fixestes unha explicación clarísima, didáctica, con uns exemplos... Bueno, é que estou moi afeito a ir de todo tipo de cousas, vexo sobre todo que hai moitísimos erros, hai moito bulo, por exemplo, bueno, un que podíamos comentar a mellor desta cuestión histórica, non decir que o fuso español e hitleriano, eso foi un bulo que se insertou, que o fixo unha asociación que se chama Asociación para a Racionalización dos Horarios Españoles, un presidente que tiñan antes que era así medio talibán. De feito, cachamos así en algún foro a xente que dicía que, bueno, que nos pasamos un poquito, pero hai que ayudarle a la cuestión. Bueno, ahora a Agencia F creou un departamento de verificación para desmontar este tipo de bulos, se puso en contacto comigo unha das persoas desa agencia de verificación, dixenlles que mirar o tema, e ahora, claro, cando se van preguntarles, din, non, nosotros non hemos ido. Ahora quedou aí, e a min, de vez en cando, venme algún, e iso del curso hitleriano, home, ahora xa non ocurre tanto como me ocurría fai 10 anos, non? Porque tuve que ir desmontando un a un cada periodista que me chamaba con esa cousa, non? E pouco a pouco, pois foron entrando, non? E de feito tamén os propios da AROE, o presidente actual, que era membro meu, compañero meu na comisión, eu un día apartei e non dixen, mira, chico, ser así, porque un día voume cabrear e vou dicir o que hai. Entón, dicir, bueno, es que el anterior presidente era unha maneira e yo soy de outra maneira. Claro, pero dio un petit comité, pero deberían dicir a mellor en algún momento, claro, admitir os bulos que colaron, non? Entón, iso, pois non está ben. Pero estáse intoxicando o debate con cosas que non son falsas. Iso de que dormimos unha hora menos tamén é falso. Sí. Iso de comentan os accidentes. Bueno, conto un exemplo, xa me vou. No Reino Unido, entre 1968 e 1971, era primeiro ministro Wilson, tamén entrou así a dinámica e aboliron o cambio estacional de hora. E viron que era un desastre, evidentemente, e no ano 71, pois volveron ao rego, e volveron a poñelo, e o argumento que usaron era que había incremento de accidentes de tráfico. E a min, eu escáchome de risa, porque agora ves algúns que che din que hai que eliminar el cambio estacional de hora porque hai muchos accidentes de tráfico nos días del cambio. É dicir, están usando o mesmo argumento que usaron os británicos para poñer o cambio horario, están usando estes agora para metelo. Co cal demostra que certos estudos estadísticos que hai por aí, que non entrei no tema, pero tamén ten moito que dicir, son estudos que teñen unhas barras de erro enormes e a fluctuación que teñen estadística é máis pequena que a propia barra de erro que teñen no sistema. Pero, bueno, eso quedará para outro día. Bueno, eu confeso que non era partidaria de cambiar a hora. E gustábame o horario de inverno, pero convencésteme, bueno, porque o único argumento que eu manexaba era o de aforro enerxético. Pero que aforro enerxético? Bueno, aforro hai un pouco de aforro, é marxinal. De todo modo, bueno, eu conocí unha persona, isto é unha conta que fai o IDAE, o Instituto para a Diversificación e Ahorro de la Energía, eu conocí o tipo que fixo ese cálculo,
É un cálculo feito que non vos vou decir como, pero é un cálculo feito daquela maneira. Que nin o propio tipo vai dir, bueno, lo hago, é unha aproximación, e a xente se tomou ese dato, que é un 1%, unha cousa moi pequena, pero claro, comparanse antes do equinoccio co que ven despois do equinoccio. Aí, claro, realmente non hai moito cambio, porque no equinoccio sí que realmente hai equivalencia, pero onde se nota moito en xuño. O que habría que facer para medir era poñer a todo o país en xuño, de repente apagalo e poñelo no horario de inverno, e aí sí que veríamos perfectamente a magnitude do cambio. De feito, como lle digo aos cronobiólogos, cos cales teño leas continuamente, digo, bueno, pois agora estades facendo estudios de como é o impacto ao cambiar a hora, pero se conseguides que eliminen o cambio de hora, digo vos eu que dentro de 5 anos faredes un montón de artigos contando os efectos que ten non facer o cambio de hora. De tempo a tempo. A min convencésteme absolutamente. Así que espero que as autoridades europeas que teñen a responsabilidade de tomar esta decisión, bueno, tamén estén convencidas e quedemos como estamos. Bueno, Jorge, moitísimas grazas a todas e a todos por atender este acto de alumni. Teremos máis, xa vos iremos informando. Moitas grazas. Grazas. Grazas, Jorge.